O Belarmino Alonso regresou puntual a súa cita na zona do campo da Xunqueira. O domingo 30 de novembro disputaríase a súa 36ª edición, certificándoa como a carreira de campo a través máis antigua de Galicia. A carreira incluída no calendario da Federación Galega de Atletismo contou cun total de 542 inscritos, estando patrocinada polo Concello de Vigo e a Deputación de Pontevedra. O sol pouco habitual a esta altura do ano sería o protagonista. A súa presenza malia todo non privaría os amantes do barro da presenza de algún que outro charco ao longo do circuito, tan característico nestas citas invernais de campo a través. Os atletas que dende o ano 1978 se xuntan para homenaxear ao pai do actual presidente do Comesaña Sporting Clube aspiraban a suceder no palmarés a especialistas de tanto prestixio como Julia Vaquero ou Estela Estévez, malia que en realidade os pronósticos falaban de gañadores repetidos. Solange Andrea Pereira e Hassan Lequili figuraban como serios candidatos ao triunfo.